A la veña, toma esa tixeira. Eu a miña función é organizar a empresa, organizar o traballo, buscar o cliente, todo, diseño, todo. Toma, leva isto. Vámonos. Mete pa aquí. Mira, aquí xa temos unhas flores. Si quedas sin traballo, voulle dicir a Alán Carballiño que te leven as pulpeiras. Esta tes un medio campo de fútbol. Pois, de feito, aquí xogamos os domingos polas mañás algún partidinho. De vez eso que dá fruto, dirás, tú, un madroso, un fenómeno. Mira, desde aquela pensei que era un crack. E tú que me recomendarías? Que te dá oscuro. Sí, de rubio non te ves. Hola. Hola, boas tardes, Dina. Que tal? Hola, muy bien. Chegamos. Ai, estoume salindo toda, Estou xa nerviosa, xa claro, non sei o que... Claro, tiñas que tomar unha tila. Sí, sempre conta agua, cousiña. Pero quizás o que máis lles guste, máis que que lle opines, é que lles coite. Ala, toda guapa. A ver tú como a ves. Ven por este lado, miranteira. Vamos, que traballe. Ya estaba en vestir a un toro unha vez. Sí, tú haches que saltar... No, xa, a tu parte, no, xa saltei xa directamente. Fíxate saltar e non. Bueno, ahora tocará me traballar a min, estou super emocionada. Eu non sei se lle darei metido a mão, eh. Tú que opinas, Carlos? Sí, que dá, sí, sí. Seguro que sí. A ver, vamos a ir a facer unha visita de un par de animales enfermos. Ai, Jesucristo bendito. Venga, dale. Amigos, preparados pa hoxe, que a cousa vai de moito traballo. Primeiro vámonos ir hasta Santiago con José Antonio, un xardiñeiro de Santiago, o mellor de todo Galicia, xa o veredes que pasada de cousas. E despois, vamos a ver se nos dan uns trucos de beleza e nos poñen este pelo máis bonito con Paula Alonso, unha perruqueira de Armas e Tomar, que hasta saliu un peiteado de lanuola. E hasta aquí, este é o peor, o noso veterinario da Pastoriza Carlos. Uf, e as vaquiñas, as que fixemos, xa o veredes, non, non, perdades, que isto de hasta aquí ten tela, así que estades todos preparados, pois veña, vamos que arrancamos. Ola, chámame José Antonio Senra, son o xerente desta empresa, Xardín Senra, de Santiago, e, bueno, temos este coche que vamos a ir a traballar hoxe. Bos días, José, si coxa cousa vai de plantas e flores. Sí, hoxe sí. Que entrevista máis bonita me espera, entonces. Ah, creo que sí. Estamos preparados, que eu teño que ir dar o xoche que teño moito frío. Vamos a xoche. Parece che ben, pues veña, arrancamos, vámonos. Suerte tes tú na túa vida, que sempre te acompañan as flores. Ai, sí, xa ves que traigo... Xa ves, xa, traínos aquí un ramiño. Mira que olores. Mira que olores. Mira, esa é unha colección que trouxen de Inglaterra. Chamanlle rosas inglesas de colección, antiguas. Sí. E a verdad que é fantástico, porque os olores... Mira, esta, por exemplo, olea plátano. Esta? Sí. Pois sí, que bonita, tío. Pero é unha maravilla. Bueno, o primeiro, que vamos facer hoxe? Remangarse... Remangarse? Eso despois de sachar un trozo. Vamos ir coidar un xardín. Un xardín que fixemos nos hai 3 anos. E xa estamos facendo cuidados de limpieza, segar, poda e todo eso. Todo o que lle fai falta, non? Exactamente. Se me botas unha man... Home, por suposto. Tú dices-me por onde hai que cortar e eu corto todo polo pé. Non hai problema ningún. Non, polo pé, dai un pouco máis arriba. Bueno, teño un montón de preguntas miñas para despois facerche, porque, bueno... Primeiro vamos saber un pouco a que se dedica Xardín Senra, que vexo que é o teu apellido. Sí. E tens que ser o jefe, non? Eu devo ser o jefe, sí. E queres ti solo ou tens máis socios? Mira, está meu irmán.
E que tal te levas co teu irmán? Moi ben. Sí? Moi ben. Discutimos moito, pero levámonos moi ben. Eu tamén. Eu co meu discuto moitísimo, pero moitísimo. Pero por Dios que non me falte, que quero moito. Eu tamén, a mí que non me falte porque... Inda que nos matemos, a veces. Non, non, é verdade, é verdade. Sí, sí, pero bueno, é dicir, amor e reñidos, máis queridos. Dice a miña nai, iso é unha vergonza, non sei que tal, pero que non riñe, por o que vexo somos varios. Non, é certo, todos. Mas os que temos moito carácter, os que temos carácter que somos os de... Os que somos máis explosivos, non? Sí, a mí pásame sí. Hola, chamo-me Paula Alonso, traballo na peluquería Estilos e este é o coche que uso para ir facer os servizos a domicilio. Que tal, Paula? Como estamos? Xa veño preparadísima. Así que, si queres, empezamos. Que te parece? Doche camiseta. Vamos a camiseta. Yo xa ver si teño sorte e aprendo algúns trucos de beleza que xa fanme moita falta nesto da televisión. A ver como te portas, logo contas. Vale, pois veña, arrancamos. Vámonos. Así que peluquera, non? Peluquera. Vamos repetir o nome da peluquería, como era? Peluquería Estilos. Estilos. E ti, e que eres? Que me contou un paxariño que eras casi jefa, non? Casi, casi. Sí? Filla dela, así que tarde ou temprano tocarame. E como decidiches facer peluquera? Pois porque non me gustaba estudiar, eh? A verdad que nunca tiña pensado, eh? Pero, bueno, a base de ver miña nai e tal, pouco a pouco fuñe collendo o gusto e acabei non facendo. E non che gustaba nada, entonces? Non, que non me gustara. O que pasa que a miña nai, cando non estudiaba, que non fez, non estudiai nunca, sempre me decía, vas ir castigado pa peluquería. Sí. Entonces, dixen, non. E así que pasou de min, dixen, bueno, hai que fazer algo, hai que comer, vou fazer peluquería. E cando chegaches e lle dixaches que querías fazer un curso de peluquería, que dixo? Eu creo que pouco a pouco xa se foi preparando, así despaciño. Empezaba a traballar, iba dicindo, bueno, isto non me vai desgustando tanto e tal. E ao final, dixenlle un día, mira, busca unha desas academias conocidas e apúntame, que che vou dar un pouco de gasto. Ajá, moi ben. E cuántos anos fai que acabaches a peluquería? Tres, casi cuatro xa. E levabas traballando nela desde cuántos anos fai? Desde os 14 ou así, axudando os fines de semana. 14, sí. 15, sí. O típico que nos facían facer. Sí. Tú facías eso, eu facía chuletas. Cada un os vos. Sí. Hola, chámome Carlos Albite, son veterinario de Centro Veterinario Pastoriza e este é o vehículo que uso habitualmente para traballar. Moi boas, Carlos. Moi buenas. Sí, que xa cousa vai de moitas vacas. Vamos a ver unhas cuantas cousas. Sí, xa veño preparada, mira que vou tarde como a merquei. Vou xa deixar un par de cousas máis, porque así vas a salir mal parada. Que aquí fai moito frío neste sitio. Toma. Pois veña, eu poño mo cuando cheguemos ao primeiro sitio. Parece che ver, non perderei aquí máis tempo. Vamos a unha urgencia. Vámonos. Prefiero ver el mundo a través de mis gafas oscuras. Sombras y figuras. Miro a través de mis gafas oscuras. Toda una aventura. Yo prefiero ver el mundo a través de mis gafas oscuras. Entonces tú de pequeño siempre soñaches con ser veterinaria. No. ¿O no? No, no. No, no, no. Podía haber sido... A mí sí me hubiese gustado ser veterinaria, ¿eh? Podía haber sido cualquier otra cosa. Eso que tengo una foto allí de cuando tenía 3 o 4 años. Que xa andaba ali con unha vaca da man, igual xa levaba algo. Sí, pode ser. Estaba aí ainda dormido, pero sí, bueno, sí, tiñas algo. Pode ser, pode ser. Claro, e por que non che gustou o veterinario de animales domésticos? Así, de perros, gatos... Eu ves, mira, igual que non tiña claro de ser veterinario, unha vez que empecé a facer veterinaria, sí que sempre tuve clarísimo que me quería dedicar a vacas. Eso sí que nunca...
No lo dudaste en ningún momento. No, nunca me planteé y dedicarme a pequeños animales. Pero bueno, no quiere decir que tampoco se pueda descartar. Igual con tiempo acabas dedicando a otra cosa, ¿eh? Claro. Nunca se sabe. ¿Y tes fillos? Sí, teño dos. E sendo pai e nai veterinarios non lle tira, non, son moi pequenos. No, o maior ten 15 anos e a nena 10. En principio non lles vexo demasiada afinidade, pero nunca se sabe daqui a lá. Eu tampouco tiña así ninguna afición específica por a veterinaria. Entón, que querías ser? Que te hubiese gustado ser? Sino... Non sei, eu creo que era unha destas personas que non tiña claro o que iba a ser, simplemente pues vas un pouco por paso a paso e por circunstancias a veces acabas dedicándote a unha determinada cousa ou outra, ¿no? Ya que se dedica a Xardín Senra. Mira, Xardín Senra fai todo o que engloba toda o que é xardinería. Fai campos de fútbol e fai mantenimiento de xardinería e de campos de fútbol. E ti que traballo desempeñas dentro da túa Eu empresa? Fago tantas cousas que mira, eu a miña función é organizar a empresa, organizar o traballo, buscar o cliente, todo, diseño, todo. Sí, tú dalle pouco sacho ya a tixeira. No, ahora menos, é o que realmente me gusta. Sí? Sí, é o que me gusta, pero non, a empresa necesita alguén que lle dé de comer, digamos. Eso teño que ser eu, pero... Bueno, pois pues eu que hai, non te parece? Está ben. Non nos quedou, hai que roel, alguén o ten que facer. Temos que pelearnos así e é bonito, por favor. Bueno, ya ti iba a preguntar que é o que marche gusta, pero xa me estás dicindo que o que marche gusta é andar cas plantas, xa. A mí estar no xardín é o que realmente me gusta. Ou que di estar podando, ou estar rachando nun parterre... E tenche moita demanda este servicio? Algo ten, eh? Sí, sí. Bueno, entonces hoxe á tarde vamos facer... Sí, con a señoría maiorciña, que está... bueno, está mala dun brazo, xa foi operada dúas veces. A ver, esta señora é unha pasada, é super alegre, ainda así. Pero, sí, non pode sair da casa. Ten un piso no que ten un bo balcón... Pero bueno, ainda así para estas cousiñas. E que esa señora que llevamos ir facer? Que clase de servicio llevamos facer? Pois vamos a peinar e vamos a pintar as uñiñas. Moi ben. Temos algunha cousa máis para facer despois? Sí, logo temos outra chica. Bueno, esta vamos a retocar un pouquiño, porque vai de cena, traballou de noite, enfermera, entonces traballou de noite, estarase levantando hora da cama, entonces vamos a colocar para ir de cena. É como levas isto de conducir, de andar sobre rodas, porque tú teu sí que é sobre rodas. Ben, moi ben. Gustoume sempre moito conducir, sí, xa desde pequeniño. Ahora, claro, cos anos vaste cansando un pouco, ¿no? Porque son, bueno, vas acumulando moitos quilómetros. Nada, ademais que eu xa o levo, o meu pai era taxista, eu dedicábame. Sí, entón se non era unha cousa, era outra. Eu fixei pinitos tamén no co taxi, cando estudiaba. É que non estés preparado alá. A ver, vamos a ir a facer unha visita de un par de animales enfermos, de clínica, outra visita que de inseminación. Dime que me vas poñer un guante destes así de grandes, sí, por aquí. Eu deixo che poñer un guante, ¿no? Me chiches man algunha vez en vaca. No, por eso, teño curiosidade. Pois non tens problema ningún, vamos a dar oportunidade. Quero saber o que se palpa por aí dentro. Verás o que se siente. Moito calorcillo, digo. Calorcillo, no inverno está genial. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. Temos que revisar tres, creo que eran, non? Sí, e inseminar unha, sí. Pois hai que revisar... Eu que teño que facer iso tamén? Nah, tú ven para cá. Tú mírase despois, xa che digo. Esta era a que pinchaches da... E esta que ten? Queres escoitar? Ves este estilo, eh? Fixo unha cesárea fai 10 días. Cosemos moito mellor cos médicos, con diferencia. Que terán as mulleres, voses, entón. Sí. Entón, temos que sacarlle orina. Este é unha tira de cetosis.
Cuando está positiva, esto ponse rojo. Canto máis de tosis, máis rojo. Nada, ven, esta antena. Veña, todas de alta, que a min esto dame moita pena de ver animales enfermos. É tristes. A min esto rompe mal, eu non valía pa veterinaria. E a ti que te gustaría facer dentro da xardinería que non fixese sinda? Pois a ilusión... Vale o teu soño. A ilusión da miña vida, desde logo, sería facer un parque dunha fundación ou algo así e que eu me poidera desplayar nas ideas que teña aquí. Cuántos metros pues, necesitas? Pois serían necesarios para facer un parque espectacular con 5 hectáreas. 50 hectáreas, eso sí. Dios sabe hasta donde chega. 5 hectáreas sería fantástico. Sí. Sí, pues ya saben, así que cualquier ayuntamiento, Dorense, mírame igual, que quieran hacer una cosa, que este hombre vexo yo que tengo unas ideas, ahora vamos a ir a ver cómo diseño el jardín. Pero primero vamos a tener que ir a tu casa, ¿no? Pues vamos a mi casa. Que sea, pues que tengo aquí un montón de preguntas para hacerche, para ver cómo estás puesto día no teu chollo, ¿eh? Ah. Y aparte, no sé si habrá alguna también de tráfico, a ver si recordas. Ven algo do carné, de conducir. Aí igual a pifiamos. Bueno, non pasa nada. Total, non che vamos dar nada, a ver se vas pensar que vas levar un premio. Unha golosina, como moito. Mira, non está de máis. E do cotille o que? Dicen moitas veces que vos facedes un pouco a labor de psicólogas. Sí. Sí. Que che piden consello e todas esas cousas. Que é o que, aparte da duquesa de Alba, contanche problemas personales e esas cousas. Sí, sempre contan algo a consiña. Pero quizás o que máis lles guste, máis que lle opines, é que lle escoites. Sí. Sí, a moita xente que lle falta é xente que escoites problemas, ese rollo todo. Pois pues eso é bo. E encima ainda tiñades que cobrar un plus por psicología. Por psicología. E agora que vamos facer entonces? Pois agora quedanos inseminar unha que estaba en celo xa onte que ainda vai dar. Sí, é que foi inseminada onte, pero seguía con síntomas. Pues vamos, temos que ir buscar a semilliña. Vamos a buscar a semilliña, como tú dices, venga. Este é un contenedor de nitrógeno líquido. ¿Es para qué usas eso? ¿Para inseminar a vaca? Para que conservas las pajuelas, las dosis seminales. Bueno, ahora tocará me trabajar a mí, estoy súper emocionada. Yo no sé si yo daré metido a Mau, ¿eh? ¿Tú qué opinas, Carlos? Sí, que das, sí. Seguro que sí. Sí. Ay, madre mía. Sí, tú levas guantes de repuesto. Yo levo de repuesto por si acaso. Sí. ¿Fue vocacional, Peti, esta profesión? Sí. ¿Ya jugabas con rastrillo y con igual? Pues sí, porque recuerdo que tenía 10 años. E andaba un señor que era veciño meu, un señor xa maior, e andaba enxertando nas maceiras e nas pereiras. E eu miraba moito para ele e dicía, isto pode, é imposible. E hasta que me enseñou, díxome como se enxertaba, e me chamou moita atención aquelo. O sea, me iluminei aquel día, sí. Cando vin que eu había feito un enxerto, e dali a 15 días estaba botando folla, e dixen, isto non pode ser. Isto é unha maravilla. Si, este é o meu. Claro, e a verdade que desde aquela me chamou esa atención sempre da naturaleza. Sendo pequeniño, tío, imagínate, ves eso que dá fruto, dirás tú, mi madre, eu son un fenómeno. Desde aquela pensei que era un crack. Ai, Jesucristo bendito. Venga, dale. Así, girando. Está duro, ¿eh? ¿Te crees que...? Entonces, ¿tú por qué lle pos a Mau por arriba e ahora por abaixo? Por abaixo, tes que aplicar. Claro, pero ¿por qué lle pos por arriba tamén? Porque por arriba sujetas ao útero, o cuello uterino, ¿sabes? Ah, vale. É a forma de fijar o cuello para poder encestar, digamos. Si queres volver a probar, podes. No, casi que vou deixar. Trae. Encantada de coñecerte, dame aquí a Mau. Igualmente. Moita sorte que siga crecendo isto moito. Pois esperemos que sí. E a ver se esa vaquiña saca un bo ternerito. E ti mentes que vai facer? Eu estou mirando. Como se nota que é o jefe da empresa, eh? E cando chegas a casa non se dicen os teus fillos. Papá, cheira esa vaca. Si te nada que te arrimas, se dicen, ¿no? Onde estuve? Non sabes se ben, non hai falta que... Menudo peligro que teño con estas planchas. Encima, xa non me gustan as da roupa. A maioría dos veterinarios manexaban esas cousas incluso sin guantes, sabes? Sí, e o home que non ten jardín nin nada, estón. Vamos pa aí que ten hasta unha fonte. Carlos, vamos entonces que... Mira xa que de noite. Se nos acabou o día. E tú que me recomendarías? Que te ven oscuro. Sí. De rubia non te vexo. No, rubia tampouco me vexo. O que pasa é que eu teño negro, pero hasta que me convenceu a miña peluquera de que tiña que lle clarear uns tonos, non... Claro. Tú crees? Que vai acertada con este color chocolate que me está pondo. Sí. Que, por certo, estudiou contigo. Sí. E cando lle dixen que viña a entrevistar a unha peluquera, preguntoume quen eras e... Toma me dame lle moitos recuerdos. Lisbe. Sí. Sí, sabes quen é, non? Sí, ten a peluquería al lado da carnecía de tua nai. Claro.
Pois ali xusto. Con dele foi a que me dixo que che dera moitos recordos. Que eras moi boa rapaza e que eras moi boa peluquera. Tivemos os dous anos xuntas, ademais. E que tal nos cursos? Ben, les sacáchelos ben, non che deron... Non. Todo claro, experiencia xa levabas de atrás, que problema había, non? De feito, normalmente, no primeiro curso de peluquería, suponse que non te fan fazer nada. E eu, como xa sabía, porque o da academia conocía a miña mãe. Sí. E como xa sabía que sabía, eu entrei na academia o primeiro día peinando xa. Xa? Sí. Mi iba a traballar, basicamente. Sí. Sí. Por a cara, indo encima, non? Que xa vale. Pagando. Ah, pagando tú, indo encima. Pagando eu. Ai, Dios sí. mío. Pero bueno. Chincholo. Que llevamos facer, non? Sí. Que non che pesa, no. Verdad? Bueno, vos que traballades? Solo pa xente particular desta que ten así chalés e todo eso? Ou facedes tamén pos no, ayuntamientos? Nos traballamos moito para organismos tamén. O sea, traballamos para organismos públicos e para concellos. Cajón diola, pois esos, a xente que traballa na construcción queixanse de que pagan, que tardan moito en pagar. Pois sí, ese é o problema que temos. Pois a ver, esta xente todos os meses ten que sacar sueldo para pagar os empleados. Sobre todo os empleados, que non deixa de ser a fábrica de producir traballo, non? Claro, por eso hai que lles dicir así, non vai a ser que... A ver si se van poñendo un poquinho a... O día, non que se apañen o día. Eles non dan exemplo, e despois nos debemos un mes e xa nos levan ao juzgado. No, é verdad, sí. Aparte que eles son os que dien que teñen leizas aprobadas que pagan en 60 días ou sí, 90. Momento, teñen igual. Leizas aprobadas, en cambio, non sei que pasa que as leizas esas. Sí, eu non sei. As leizas deles non son como as nosas. Pois aquí vamos pedir a ver se agilizan algo estes dos pagos. Bueno, entonces tú, patadas que? Como andas de patadas? Nunca che zouparon ninguna. Patadas, sí, hombre, claro que sí. Quen non levou patadas traballando con vacas? Digo eu. Hasta me embestira un toro unha vez. Meteume sí, un, e tú baches que saltar... No, xa, a tu parte, no, xa saltei xa directamente. Xa fíxate saltar il, non? Sí, sí, va, porque me mandou ali... Pues tú baches de suerte, non che fixo nada? No, fixo un arreome aquí en unha perna, en un lateral. Un moratón. Fixo un hematoma aí, Tuve tres semanas coxo, pero si, os toros son peligrosos, por eso realmente quedan moi pouquiños en uso por aí na granja, sabes? Bueno, pois agora vamos a aproveitar que ainda vamos por aquí, pois vamos facer este batería de preguntas a ver que tal nos controla a nosa amiga Paula. Vamos a facer aquí un montón. Tirin, tirin. Temos dous minutos. Temos dous minutos agora, vale. Si non as sabes, dícenme paso. E depois, se queres comentar algunha delas, pois comentámola despois de facelas. Parece-te ben? Pois pues sí. Vale, vamos a aclarar a voz. Ala, vamos. Estás preparado, José Antonio? Eu sí. Ah, vamos. Cal é o colmo dun xardineiro? Pasas? Paso, que a súa muller se chame Rosa e a súa filla Margarita. Pois pues está ben. En que ano apareceu a permanente? Canta cantidades de auga pode beber unha vaca o día? Unha vaca de leite, pois pode beber hasta 100 litros. Este, mira, vou chegar un dato que non se vai olvidar na vida. Isto é como unha cerveza, no 1906. Que é unha rosquilla negra? Un inseto. Do césped, sí, unha plaga do césped, bien. Canto duro o embarazo dun rato? 20 días. Perfecta. Como se denomina o tipo de depilación que deixa unha tira recta de velo no pubis? Brasileira. Con que inimigos biolóxicos se pode combater os pulgos? Pois que... Caxoniña, lle chama. No Mariquita, sei, Mariquita. A Mariquita, xusto. Continúa a seguinte canción. Tengo unha vaca lechera, non é unha vaca cualquiera. Para que serve a cavitación? Para quitar grasa. Ai, moi ben, que eu tuve que mirar o que era porque non sabía o que significaba, eh. A que se lle chama Rubia Galega? Rubia Galega é unha raza de vacas de carne. Que famoso cantante interpreta Un beso e unha flor? Machín. No, Nino Bravo. Ah. Ai, Dios mío. Que componente natural se emprega para combater a caída do cabelo? Que che dicen, toma desto que che vai ir ben para... Levadura de cerveza. Perfecto. Cantos dedos teñen os cabalos? Pois... Non. Un dedo en cada pata e cada dedo está protegido pola pezuña. Claro, teñen unha pezuña, sí. De onde proceden os bonsais? De Japón. De China. China, Japón. Inda que a palabra ven do Xapón, eles veñen de China. Pode ser. Quen puxou de moda as rastas? Bob Marley. Bien. Canta cantidad de esterco produce día unha vaca? Ni idea. 30 kilos. Completa a seguinte canción. Alá llevou dos gardenias para ti. Con ellas quiero decir que vas. Bueno, te adoro. Ahí está.
Ainda que moitas non sabíamos, pero bueno. Tiñes que me haberes dito primeiro. Claro, no, pero así non vale. Así que imagínate que preguntas sacamos aquí, que conclusións, eh? Bueno, igual aprobei de todo. Bueno, eso veremos, a ver. E que o home que non ten jardín nin nada, este home. Vamos pa aí que ten hasta unha fonte. Ai, e quanto tempo lle dedicas a isto? Pois mira, os sábados normalmente veño para aquí a... Destas cañas? Pois estas son unha variedade de bambú. Tú, eu non sei. Pero tú, quantas veces tens que cortar este césped? Isto cortamos unha vez cada 10 días, cada 7. E non chamas? Ah, pero tú tens un curso de cortar céspedes que te sentes? Sí. Ah, no, claro. Sí. Esta tens un medio campo de fútbol? Pois, de feito, aquí xogamos os domingos polas mañás algún partidinho, os amigos. Bueno, pois temos que cargar a ferramenta, non? Sí, vamos cargar a ferramenta que hai que traballar, eh? Vale. Toma, leva isto. Vámonos. Vete pa aquí. Mira, aquí xa temos unhas flores. Isto chamase violas. Violas? Como? Violas. Violas? Sí, son uns pensamientos pequenos. Ah, pensamientos, sí. Vale, vale. Bueno, tenéis que poñer a camiseta que me deches, entonces. Tenesme que axudar, porque sin camiseta non vale. Bueno, esta é por segundo servicio, vale, ahora non a levamos. Levamos solo o que é o maletín. Solo eso? O maletín, xa vai todo dentro, sí. Esto é por siguiente servicio, deixámoslo. Que suerte teño, que por empezar xa non vou cargar nada. Veña. Soy Paula. Gracias. Hola. Hola, boas tardes, Dina. Que tal? Hola, moi ben, e vosotras? Chegamos. Vos tamén? Sí, eu son Sonia. Veño axudar hoxe a Paula. É miña axudante, pero deixou o secador no coche. Que te parece? Sí, mira que axudante. Teño moitos nervios. Vamos facer unha cousa. Eu peino e ela vai pintar as uñiñas, vale? Que lle parece? Estou xenlle dous para que escolla... Vou pintar os dedos todos, non lle vou pintar as uñas. Bueno, logo... O brazo tamén, tito, o brazo. Como que? E, bueno, imagíname que te has pasado mal algunhas veces. Pois sí, claro que sí. E tanto... sobre todo ao principio, eu recordo perfectamente a primeira cesárea. A primeira cesárea que fixen, fixera en unha finca en Pontevedra, en pleno monte, vamos, de unha vaca tirada ali que estaba con problemas. E, bueno, fora, coincidira de ter que ir solo, pero salírame máis ou menos ben, botara 3 horas, pero... Sí. Pero máis ou menos... Pero riste, pero digo, quanto é normal votar? Unha cesárea, pois, podes votar media hora, 3/4 de hora, se é complicada, en condicións normales, non? Non son todas iguales, sempre te podes encontrar con cousas raras. Claro, cando, xa se digo, votei 3 horas para facer... Bueno, pero claro, era a primeira vez. Exactamente, a primeira vez, entón, eso... O importante é que cortaras por onde tiñas que cortar. Claro, exactamente. O importante é que máis ou menos fixemos o que tiñamos que facer. A mí dixéronme que alguén lle daba os cars, que lle gustaba, pasaba lle sí, con a mí. Sí, a mí, a máis o meu fillo, gustanos un pouco. Eu son algo aficionado, pero meu fillo é xa un... Campeón? É un campeón xa. Sí, vamos a ver que ten aí. Podemos enseñar. Vamos a verlos. E aos 2 meses de empezar, eu pues, xa lle empezou a gustar tanto que con 12 anos xa empezou. Son coches de marchas, son sí. Cars de marchas. É a categoría máis grande que hai en cars. Pero, bueno, xa somos campeóns galegos de KZ2. Eu me parece que estás tú máis orgulloso del por ganar todo o que gana co milloril. No, eu disfruto moito. Sí. Eu disfruto moito, sí. Ai, estoume salindo toda, eh? Estou xa nerviosa, xa claro, non sei o que... Claro, porque tiñas que tomar unha tila. Seguramente me hubiera feito claro, falta unha boa tila. Falta, facía. Como a ve? Como ve esta mau? A ver, Paula, que tú eres a que tens que opinar. Perfecta. Estos de lonxe non se ve nada raro. Moi ben. Que llevamos facer a Dina no peluxe? Ahora vámonos colocar un pouquiño, ¿sí? Que está un pouco despeluxada. Levantalo un pouquiño. Eso, que está moi tratado. Gustalle así leválo como a min, tipo así... No, quero aquí levantadiño así. Hueco, claro, este hueco, sí, ¿verdad? Sí, sí. Toda guapa. A ver tú como a ves, ven por este lado, miranteira. Está ben, non? Como te ves, Dina? Vésme ben, vésme ben. Sí. Bueno, pois agora vamos facer unha cousa. Mentre eu che recollo os aparellos, pintaslle ti a outra mão. E si xa queda a muller co servicio completo. Eso. Parece che xa de ter dúas. E si, polo menos facemos algo todos. Eso. José Antonio, eu xa veño de Reina de Saba aquí, eu xa me emocionei co car e olvidei me dicir unha cousa. Que? Que aparte de rastrillar, eu se me deixas tamén te levo eu hasta o próximo sitio, que teño que conducir algo. Ah, pois veña. Xa me entrou a adrenalina no corpo. Ah, eu confío en ti. Confías? E se non confías tamén te levo, non pasa nada. Por que non cambiamos os papeles? Entonces, se tú me deixas, porque xa dixemos que íbamos a arreglarlle tamén o peinado, eu conduzco, pois veña, vamos como a motos por aí adiante. Veña. Veña.
Que qué tal a experiencia da? Ver tal. Que non che deu pa moito, que dache este moi fora. Sí. Claro. É que se pode empuxar xa hasta o fondo. Claro, hai que, sin miedo. Pero dame a sensación de que lles ten que doer, porque si... Nah. Eu pensei que usabades algunha clase de aceite ou algo pa... Pa onde vou? A dereita hai que ir. É un pouco... É unha sensación, claro, moito calor, como se fora moita auga, algo moi blando por aí dentro. Estás continuamente facendo eso, sabes? É un medio de diagnóstico, de tratamento, de todo, sabes? De fai anos, a maioría dos veterinarios manexaban esas cousas incluso sin guantes, sabes? Sí? Sí, sí, sí. Mi madre. Facíase palpacións rectales, eu xa non recordo de facelas sin guantes, pero as palpacións vaginales e todo eso facíase... nada. Claro, así a maioría da xente pues, collía infeccións continuamente. Así que levabas camións? Levo, ainda. Ainda levas? Claro, eu lunes márchome pa Madrid, se Dios quere. E logo traballo no, na ruta? Eu traballo, levo... O meu pai sempre se dedicaron á carne. Ah. Entonces... Pero non vas así de guapo. Eu levo... Sí, ia con tacos. E cando baixes... Depende, cando baixes non se asusta o personal. Asustaránse, pero nunca che vai xudar a levar os terneros, ni nada. E a perra volve pa casa. A perra pensa que vamos pa invernadero. Sí, pero ela volve. Sí, sí que volve, sí. Ai, pobriña. E vai como unha moto, Esto me encanta de cano, de verdad che digo. Quanto tempo che deixan? Traeme o periódico todos os días pola mañán, eh? Sí, hombre, sí. Ai, non. Ai, non. Pero ti ora darlle unha carta e leva cho pa a oficina, eh? Entonces, o carteiro ten que flipar. Podemos haber... O carteiro alucina con ela. É impresionante. Podemos haber feito eso. Sí. Darlle unha carta e dille, veña, leva isto pa a oficina. E marcha ali ponda a porta, ponda a Yolanda, que está na... Mi madre. Yo ahora tocando temas de novias, que este ano houve moita novia, non houve moita novia, porque con isto da crisis a xente tamén casarase menos, non? Ainda houve, eh? Sí. Sí, pa ser o que foi. Ya sei algunha anécdota con algunha novia de que non quedara contenta, que se puxara a chorar, que non houbera maneira de peinar ese día, porque os pelos eses días terán que estar colega así. Un pouco eléctrico, sí. De ti é responsabilidade que teña unha cara bonita e que vaya guapa. Que leva o pelo ben colocado. Eu sei o que máis criticamos, o resto, dicimos a que peluquería iría, tal, mira que guapa vai, tal, non sei. Sempre... Sí, mira, eu... A ver, normalmente, eu co recollidos, tanto eu como a miña nai, sempre, outra cousa non. Pero pinza sempre vai super colocado, super que non se move. De feito, tuveramos unha novia fai uns anos. Casábase fora de Ourense, no seu pueblo, e a boda era de tarde. E ela viñas a peinar a mañá, a primeira hora, porque a mediodía tiñas invitador da boda a comer na súa casa. Sí. Logo, a tarde, xa vai de boda. Peinámola a mañá, é perfecto. Unha hora antes de poñer o vestido, empezaron a temblar as pernas, a marearse, a caerse. Sí. Acabou en urgencias. Casouse dúas horas tarde, porque non había maneira de sustela en pé, cor nervios, e eu vin as fotos da boda, e está o peinado, e o maquillaje, perfecto, después igual que salido da peluquería. Despois de haber pasado pola residencia, por todo. O que me decía ele, decía, Dios, dúas horas tiradas en urgencias e o pelo perfecto. Pois tamén, senón, filla. Pois pues eso é bo. Van ben sujetos. E cando chegas a casa non te dicen os teus fillos, papá, cheiras a vaca? Sí, algún día que outro. Pero bueno, como... Xa procuro deixar a roupa tal, entonces aí sí que nada que te arrimas, xa se dicen, onde estuveches? Non sabes se ben, non fai falta que se pregunte. E íbamos a anda, como lle chamaches? Esta chaman ya Casa de Pito. Casa de Pito. Casa de Pito. E cuántas cabezas ten? Sobre... debe ter entre 100 e 120 cabezas. Mi madre, tío, é increíble. Que hai cada ganadería, cada explotación máis grande? Xa as comparas con outras zonas, son ridículas, pero para Galicia son bastante grandes. No, por eso, por eso. Bueno, dixéchesme que tiñas dous fillos, non? Sí, teño un rapaz de 19 anos e unha nena de 17. Ou xa unha nena, xa rapaz. Sí. A ningún lle deu por a jardinería? Pois non, non. O maior empezou este ano na universidade e a verdad que lle dixen que este negocio estaba funcionando moi ben. Que se metía en paisajismo, que era un futuro, polo menos xa estaba medio claro. Feito a empresa, o que é formada a empresa. Pero tiña no, que poñera o coco. Ele solamente tiña que poñer o coco. Pero bueno, isto tamén é unha profesión moi vocacional. E a verdad que lle dixo que lle gustaba pois, o deporte, INEF, fisioterapia, e está facendo eso. E a outra, pois, está... A outra sí que é a que máis se parece a min. Non lle gusta o que é a jardinería, pero en cambio lle ten unha... É moi artística, sabes? Sí. Sí, fai... Eu penso que vai facer bellas artes.
Bueno, pues podere dar a nena. Tamén pode facer el paisaxismo. Bueno, pode facer paisaxismo, pode facer artista, o sea, o que, non sei, a mellor ela gusta o diseño, me imagino que irá por aí, non sei. Bueno, cada un que faga o que realmente quere, non eses pais que lle obligan aos fillos facer a o que les lle gusta, porque ao final acabas sendo un mal médico e é mellor ser un bo ingeniero. Efectivamente, eu creo que hai que darlle os medios para que estudien, pero que estudien o que les queiran, sin máis. E sempre que poidan, claro, é que nos poidamos, claro. E así tú veches algunha clase de nove así, eu que sei, que destacarías por cualquier cousa, eu que sei. A mellor tes algunha anécdota de algunha novia que... Tamén tuvemos fai pouco unha... Bueno, as fillas de Adolfo Domínguez, últimamente casaron... Bueno, casaronse dúas. Casaronse dúas, sí. E ora casas a terceira. Pois eu peinei a última boda que hubo, que foi máis... Porque a primeira que se casou foi no juzgado, aquí en Orense. Logo a outra xa se casou pola iglesia, ali, bueno, xa diferente. E resulta que peinamos a unha invitada, e resulta que no hola sacaron a mesa toda, a mesa nupcial, non, a mesa dos invitados todos, e salía o moño da chica, salía ela de espalda, se vese o moño, e eu reconocina porque tengo un tatuaje pequeniño no cuello. Oh, que guai, mira, pose má piel de puta, tío, de que me contes esas cousas. Entón, salí o teu moño no hola. Salí o moño, sí. Jo, menuda alegría que levarías, non? Ostras, cando xa dixe a chica, mira, mira, ao final... Menuda emoción, guardarías unha revista deses, non? Sí, claro. Hola. ¿Y qué cuánto vamos a ver, Carlos? Tú mira que se trouxe en tropa hoxe aquí, ¿eh? Estás aquí como, vamos. Por Dios, que non quero que me saquen a mí aquí ningún... ¿Cómo que non vai salir, muller? Con estas pintas. Pero mira que pinta le vamos todos. Mire, miñes, mire que boas tamén. Pero usted nota moita diferencia entre usted e eu. Por Dios, eu estou de traballar aquí todo o día, xa podes ver, cargando unhas vacas un camión con matadero. Ai, cada un ten que traballar, non sei, non lle parece? Home, claro. Home, mira que veces romar vos, pero estes non valen, estes son pintos. Eu quero un rubio galego de calidade. Sí, estos son todo, son hembras de recría, ¿sabes? Son sí, catas. Pa o día claro. De mañá darán boa leite. Claro, para bueno, facer. Bueno, habrá de todo, pero pa eso con esa idea se fan. Sí. E aí ten máis xente currando nese jardín? Teño dous rapaces. Teño unha parexa de rumanos. Que tens, de todas as...? No, só teño rumanos. Rumano? Sí, teño tido hasta seis, agora teño tres. A de Brau teño cinco. Vamos, entonces. Ala, veña, toma xa a tixeira. Toma o teu sacho, o teu alalla. A tú que levas? Eu levo isto. Ai, no, isto no. Pa que queres a paleta? Pa paleta xa chego eu. Bueno, pois vamos deixar por aquí. Sí. Xa estes rapaces fixeron algo. E xa me podes dar aquí a estas bolas de buxo, ou que? Sí, como se foramos peluqueros, non? Sí. Vamos así? Non más estropees, eh? No. Bueno, non nos vas tan mal. Ora faime tú a ver como corres. Quero ver. Porque, claro, a xente pensa que estou facendo ben e non teño idea. Se quedas sin traballo, voulle dicir a Alán Carballiño que te leven as pulpeiras. E ti mentes que vais facer? Eu estou mirando. Como se nota que é o jefe da empresa, eh? E hasta a hora de xantar, apáñame follas. Estamos? Sí, que se parece? Vale, pois veña, xa metemos na bolsa, se quedes. Bueno, ora aquí tenemos que levar... Levas o maletín e eu levo a pila. Vale. Hola, buenas tardes. Hola. Xa temos casi o traballo acabado, non che parece? Eso, casi, casi. Que me vai xa perfecta. Mira que guapa. Veni, tiro moito. No, sigue, sigue. Está bien. Queda un pouco máis apretado co teu. Pois sí. Vale. E xinda lle vai aguantar máis a... Claro, a muller. Menudo peligro que teño con estas planchas. Xinda encima, xa non me gustan as da roupa. Imaginademos, pero estas gustanme máis, eh. Eu vexo que non lle dou tan... Está malo, tú como me ves, Paula? Ben, ben, sí. Carlos, vamos entonces que... Mira xa que vamos, de noite. Se nos acabou o día. Habrá Venga. Que marchar pa casiña, non che parece? Vamos a retirarnos. Eu admírote, porque eu pa este traballo, eu non sei que nota me vas por. Eu valorote moitísimo e oxalá haiga moitos veterinarios como ti. Hai un montón de profesionales. Entonces non che vou entretor, Mar, vouche devolver a roupa, que che parece? No, a roupa la leva, porque vala necesitar pa seguir practicando. Practicando, claro, tú vesme sí. Con... Véxote con... Que valgo, pa vale veterinaria. Tema, vale, sí. Tema, vale, pues veña, xa non te entreteño máis, tú seguir o teu camiño, que nos tamén nos vamos, vale? Venga. Encantada, moita sorte, vale, Carlos, chao, igualmente. Hasta logo. Bueno, José, e a hora de facer un xardín como este, de onde sacas, como fixeches, como ideas todo isto, para combinar así todo tan ben? Aquí, por exemplo, o cliente deixou nos deseñar todo o que é de fora. Entón, sí. Aquí fixemos un patio
para que sea más aquello de la casa. Fixemos os muros para que non haxa taludes. Estes muros tamén integramos ese porche. E entón separamos zonas. Fixemos a zona de abaixo, onde é unha zona de estar, e esta é outra zona de estar. Igual que ali o estanque, outra zona de estar. O sea, buscas facer unhas habitacións exteriores, non? Xogas cos volúmenes un pouco das plantas, xogas cos camiños para que se axuden a facer a circulación, sabes? Sí. Bueno, véxote preciosa, así que xa noite creo que vas ser a reina da festa. Creo que sí, eh? Vale. Creo que sí. Xa coincidiremos por aí e me contarás a ver que tal, vale? Sí, sí, venga. Pois veña, deixamos entonces, non te entretemos que tamén tes prisa. Hasta loguiño. Veña, chao. Veni. Chao. Bueno, así ten sorte, así con clientas... Así. Superfaladoras e majas. Bueno, Paula, hoxe teño que darche moitísimas gracias por todo porque aprendín un montón de cousas, eh? Sí. Sí, vou nos poñer todas en práctica, xa verás ti. Eso, nesa melena. Entón, deixareite que terás moito que facer, non? Volvo a peluquería a terminar o día. Bueno, teño que che devolver a camiseta. É pa ti. É pa min? Pa ti. Pa volver outro día, entonces. Bueno, pois entonces, moito gusto. Vémonos. Veña, cómate moito. Chao. Chao. Bueno, a verdade é que eu adoro o teu traballo, Seré sacrificado. Pero é precioso. Entre flores e plantas e demais... Sí, é moi gratificante. Verdad? É moi gratificante. Ver todo isto así, despois acabado, isto é un orgullo. Cando ve o traballo rematadinho, queda moi bonito. Non é como o do cociñeiro, que o faino, pero en 10 minutos desfacemoslle todo. Comenllo todo, exactamente. Pero se o comen tamén é bú, eh? Bueno, pois mira, é bú te deixar, porque tú terás que seguir tamén co teu, non te vou seguir entretendo, non che parece? Un pouco liado, sí. Déixote. Marcho. Despídome de ti. E sí, solo dicindoche hasta logo, ya está pronto, si che parece. Muy bien. Vale? Veña, veña, José, coídate moito. Chao. Ah, y ante todo, non me olvido. Dalle recordos ao teu fillo e que siga para arriba, Vai para arriba, xa verás como campeón de España, polo menos. Xa verás como si. Veña, moita suerte. Chao. Espera, deixame un segundinho. Pon tu copiña que ahora... Ahora pon o tu dedito. E o que? E o que? Porque ten metritis tamén, non? Que dá mal olor. Saludamos. Por que non me dixaste que me puxera para este lado? Non. Que casi non guardo. Non sei se che preguntei, pero xa non me acordo. Teño a cabeza, eu estas horas estou algo espesa xa. É o sol, é o sol. É o sol, verdad? Vamos, é que se me rompeu unha uña. Chámolle Barbie, e é moi bonita como a muñeca de Barbie. Alex! Ay, qué gustito, Dios mío, qué gustito, Dios. Ay, ay, que os amamos, que siempre me tenían que pagar cosas de esta noche. Uno, no ganamos ni un patablón de madera. Mira, vela por ahí el día que nació, no comprado, parecido cierto. Respira, que tienes que estar loco. Sí, abre que fuimos. Estou me pondo moi nerviosa. Xa me salín en dúas ou tres uñas. Dalle, que a mí saltou unha merda hasta arriba, tío. Vamos, eu xa vou ir facendo... Encuadrando a miña cama. José, que traballe. Nacha risa, que venga.